O recurso Mostrar un directorio permite amosar un directorio ou cartafol dos que pertencen ao curso, colocando un acceso directo a este cartafol na páxina principal do curso. Os pasos que hai que seguir para crear este recurso son, en primeiro lugar, activar edición. A continuación, dirixímonos ao bloque onde queremos engadir un recurso e en Engadir recurso seleccionamos Mostrar un directorio. Na páxina de configuración que se abre, damos un título a este recurso. A continuación, tecleamos un breve resumo do recurso. Despregamos Mostrar un directorio e aparece unha lista dos cartafoles que hai no curso. Seleccionamos o cartafol que queremos mostrar. Visualizarase este directorio e os seus subdirectorios. Gardamos a configuración e xa temos un acceso dende a páxina principal do curso ao cartafol onde están as imaxes que aparecen neste curso. Aí vemos as imaxes que aparecen no curso. Este recurso é útil cando queremos deixar accesibles aos alumnos determinados arquivos para que descarguen.